Unha denuncia realizada polo propio Manuel Velo ante a asociación Hispania Nostra, a que lle enviou diversa documentación con fotografías nas que se observaba o estado actual do Pazo de Goiáns, foi a razón que levou a esta entidade, dependente da UNESCO, a incluílo na lista vermella do patrimonio, na que se recollen aqueles elementos do patrimonio cultural español sometidos a risco de desaparición. Segundo explicou o voceiro de Iceboiro, o escaso interese mostrado polo equipo de goberno nestes últimos anos, deixando escapar unha subvención do Ministerio de Cultura de 500.000 euros para a súa rehabilitación, sumado ás obras de baleirado realizadas no seu interior, viñeron a empeorar a situación. Despois de ir ali a desfacer todo, leva un ano e pico as paredes a vente imperie, que se pode derrumbar. Todo isto mandei nuevo a Hispania Nostra, que depende da UNESCO, e puxeron o Pazo de Goiáns en lista roxa. Velo teme ademais que a celebración inminente dun proceso electoral poida retrasar aínda máis a rehabilitación deste espazo, unha das xoias da historia da cultura non só do municipio, senón tamén da comarca. Agora quedan un mes para as eleccións, e o que non fixo moito ano non o vai facer en un mes. O alcalde este, el señor Dieste. E esperemos que os ciudadanos tomen nota e que elijan al alcalde efectivo, que non nos engañe, porque, desde logo, peor non pode haber. Non é un home que responda. Nos pedimos, aínda que falta un mes, que cubra o Pazo, porque vai que os trajos xa está feito, xa non hai que no evite. Pero tamén queremos dicir onde van todos os materiales estes, porque non temos noticias deles. E queremos saber onde van os materiales catalogados que arrancou daqui.